Máis de 20 anos despois da súa entrada no Concello de Pontevedra, a edil do BNG Carme da Silva deixa a política municipal. Faino para centrarse no seu papel como senadora. Hoxe fixo o anuncio moi emocionada, acompañada polo alcalde. Logo son así moi de emocionarme, pero eso, bueno, creo que tamén eso é unha parte importante. As persoas que nos dedicamos a política institucional, nunca debemos perder a capacidade de emocionarnos polas cousas que nos importan, porque senón non seríamos... É unha capacidade fundamental para poder facer o traballo, non perder a capacidade para rebelarse entre as injustizas, traballar para que as cousas melloren, e iso faise coa cabeza, pero tamén se fai co corazón. A súa traxectoria no Concello comezou no 1995 na oposición. Xa no goberno comezou como concelleira de accesibilidade, unha etapa que asegura foi a súa favorita. Porque foi a primeira do goberno e porque supuxo unha transformación e un cambio en que as persoas pudesen vivir a cidade foi con accesibilidade. Porque iso permitiu cambiar, hai moitos anos, no primeiro mandato, a concepción sobre o espazo público, empezar a traballar nun novo modelo que hoxe se ve pasado moitos anos, un modelo que sempre está en risco. Segundo Fernández Lores, Carme da Silva será agora a concelleira número 10 en Madrid. Confía no papel que desempeñará dende o Senado velando polos intereses de Pontevedra. O que non está decidido, segundo o alcalde, é o nome de quen substituirá a da Silva no goberno. Teremos que, en base ás disponibilidades da xente, as capacidades e tamén ao interés do propio goberno, decidiremoslo o máis brevemente posible, non? Nas listas das últimas eleccións municipais, quen ocupaba o seguinte posto era Carme Fouces. A renuncia de Carme da Silva a súa acta formalizarase no pleno do mes de decembro. Quen a substitúa tomará posesión no de xaneiro.